A las 2. 2:30. 2:45. Vas a entrar ou esperamos a Semana Santa? Ao final, máis por orgullo que por outra cosa, de entrar, entré. Mira. Entras en el hiperespacio. Allí todo se transforma. Lo que fuera eran dos niñas inocentes dándole de arredor a una cuerda. Cuando estás dentro, son dos monstruos con los ojos ensangrentados dándolle de arredor a 40 adivares. E o que fora sintes. Sabedes o que se sinte dentro? Dentro solo sintes fum, fum, pa, fum, fum, pa, fum, fum, pa. E ti alí, fum, fum, pa, fum, fum, pa, fum, fum, pa. Acordádevos das películas estas do Canal Plus que había os viernes pola noite? Que andábamos o sábado pola mañá todos así. Pois ti estás alí dentro tamén, miras pa fora e ves todo ajarabexao tamén. E ves aos teus colegas que están do lado de fora dicíndoche: Sal! Sal! E ti dentro, por donde? Oiches, aquilo como hai que entrar, entra, salir non hai cojones, eh? Como non sabía ben por onde salir, eu esperaba que tocara o timbre. Meu irmán un día botoulle huevos e saleu. Así lle quedaron as orellas pa sempre. Mira, marchamos pa casa meu irmán máis eu practicar. Collimos unha corda, un por un lado, outro polo outro. Venga, salta ti! No, salta ti que és máis vello. Salta ti que che mando eu que son maior. Un cuarto de hora máis tarde démonos conta que nos faltaba un. Ai, non son tontos, eh? Non somos tontos. Atámoslo a un pomo dunha porta e la estamos pagando hoxe. Mira, pa diante, pa atrás, cunha corda, con dúas, cos ollos cerrados, cantando sin cantar. Bordao. Chegamos ao día seguinte e veña, vamos xogar a corda. No! Al escondite. Aquí. Al escondite. Bueno, eso que é? Uno cuenta e los otros esconden. Xo, carallo, xa é fácil. E quen conta? Hai que rifar. Xo, vale, veña, oro ou plata. No. Rifar. Sabedes o que era rifar? As mulleres, sí. Rifar era escoller utilizando uns versos ou poesías del tipo de pito, pito, gorgorito, donde vas tú tan bonito? Ala era verdadera, pim, pom, fuera. Agárrate Gustavo Adolfo Bécquer. Oh, don Juan de Villanaranja, a la vez que fuma, a la vez que canta, tener la barriga llena de vino tinto, de vino azul. Arre miti, piti, coco! Arre miti, piti, fu! Que diste, que carallo de poesía son esas? Eso é un esconxuro vudú. No. Eso facíano pa joderme a mí. Poñémonos todos, bueno, todas e Juan, que sorteaba Teresita máis pequena. Vale, e facía pa joderme a min de tres maneiras distintas, sabedes como? A primeira era a metralleta, que era: pito, pito, gorgorito, donde vas tú tan bonito? Ala era verdadera, pim, pum, pam, pum, pim, pam, fuera, Juan Panda. Como que pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam? Rífame outra vez, eh? Entón utilizaban o que chamaban a goma. Pito, pito, gorgorito, donde vas tú tan bonito? Ala era verdadera, pim, pam, fuera. Juan Pandas. A ver, no hai dos sin tres e a la tercera va la vencida, eh? Sóname raro. Venga, outra. Entón a terceira utilizaban outro truco que era porque rifo yo hai punto. Que era: pito, pito, gorgorito, bonito, ala era verdadera, pim, pam, fuera, chiruca, tú ya no pandas. Pito, pito, gorgorito, ¿dónde vas tú tan bonito? Ala era verdadera, pim, pam, fuera, Juan Pandas. Vale, xa o pillei, pando eu. A ver, que hai que facer? Contar hasta 100. Cuidao, contar hasta 100, pero que 100? Porque había 100 para Juan e había 100 para ellas. Si contaba Juan, alto, claro e despacito. Un día acabei de contar, non estaban nin as da limpieza. Si contaban elas, vouvolo decir ca cámara superlenta del hormiguero, porque si non non lo pilláis. Era algo así. Sin mirar. Que xa sabían que non che daba tempo a esconderte. E cuidao, hasta onde chegaba a panda? Porque si pandaba Juan, a panda era todo o muro que rodeaba o colegio. Que un día tiñas a todas pilladas, só me faltaba unha, non chega nin di: "Por mí todas mis compañeras, Juan, panda". No, o peor non é eso, o peor é que un día pilleinas a todas. E chega un e di: "Juan,.